crema, Xa non é día de terraza. Que xa non é día de terraza. Papá. Olha, sim. A verdade é que é moi bonita, Increíble ese neno, Pero non viste sacando fotos de... Pero que pasa? Ya te suelta. A Julia dixo que se tumbou no suelo en forma de cruce que esvideu co suelo. Sí. E agora acaba de botar unha parrafada a esa rapaza dicíndolle que salir da Catedral de Santiago é como entrar outra vez no Matrix. Sí. Como que estando dentro como que despertas e que tes a mente como liberada, ya como a realidad e salir, volver a salir ao mundo é como entrar no Matrix, como... Que vas ter que cambiar todo, ok? Home, está caendo toda a pintura. Aquí. Eu teño a miña habitación moito peor que isto, Sí. Moito Esta peor. non está. Menos ali. Pois, non debería tapar ou algo. A ver. Llévame en conta, con plato de comida.